O Grupo Municipal Socialista denuncia a parálise do Departamento de Urbanismo. Din recoller as queixas de numerosos veciños que critican a tardanza na resolución de licenzas de obra. Segundo eles, a 30 de novembro existían uns 233 expedientes pendentes de informe. A día 30 de novembro había 233 expedientes sin informar no Departamento de Urbanismo, entre obras maiores e menores. E según as nosas estimacións, no mes de setembro, posiblemente este número sobrepasase os 250. Isto que ten como consecuencia? Primeiro, a parálise nos proxectos dos veciños. Isto son 250 obras solicitadas para levar a cabo por parte dos veciños deste concello e que non se poden realizar porque non hai unha solución por parte do Departamento de Urbanismo. Pero non só significa o parálise dos proxectos e da vida normal dos veciños, significa tamén o parálise da economía local, porque a maioría destas obras iban a ser realizadas por empresas da propia localidade. Ben por empresas de construcción, ben por empresas de rehabilitación, por empresas de pintura e máis polos comercios que se dedican á localidade á venta de materiais de construcción. Para os socialistas, boa parte deste problema ven derivado da decisión da alcaldía de prescindir hai algo máis dun ano do arquitecto municipal. Praza aínda sen cubrir a día de hoxe, a que se sumou posteriormente a baixa por xubilación do aparellador. Nos primeiros 6 meses deste ano, esta ausencia paliouse en certa medida ca presenza do aparellador municipal, que viña informando daquelas solicitudes ás que el podía facer frente. Que pasa? Que no mes de xuño deste ano 2018 o aparellador xubilase e o Departamento de Urbanismo queda sin ninguén que poda informar dos expedientes que había pendientes en aquel momento. Os socialistas danlle ademais varias solucións ao equipo de goberno, entre as que lle propoñen a cobertura da praza que saiu a concurso oposición e que xa foi adxudicada. Tamén piden a contratación dun segundo arquitecto, este de xeito temporal, para que se axilicen estes expedientes de obras paralizados.